Comunidad de Cantabria é uniprovincial. Presidente, Miguel Ángel Revilla Ruiz. Tamaño, 5.321 kilómetros. Provincia, só ten unha provincia, que é Cantabria. Idiomas de Cantabria. O idioma de Cantabria é o español. Tamén hai outros dialectos como o montañés e o cántabro. As zonas do interior situadas ao sur da comunidade teñen un clima mediterráneo de interior. As temperaturas son moi constantes. A diferencia entre a temperatura do mes máis cálido e ao do mes máis frío é superior 15 grados a 15 grados. As precipitacións son menores que no resto da comunidade. En inverno neva moito. Clima. A comunidade está afectada por un clima templado oceánico húmido, con veráns e invernos suaves debido a proximidade ao mar. Non existen grandes diferencias de temperatura ao longo do ano. As precipitacións son abundantes media febreiro 13 con 8 grados, media maio 18 con 5 grados, media agosto 23 con 7 grados e media outubro 19 con 6 grados. E aquí está la foto. Chao! Poboación de Cantabria. 572.902 habitantes hai en Cantabria. Aquí está esta foto e aquí está esta outra. Monumento Encrucillada. Trátase dun monumento chamado Encrucillada, creado polo cántabro Daniel Gutiérrez Adán e diseñado como un símbolo de encontro, unión e intercambio, partindo da idea do papel, que estruturas tiveron na historia como nexo entre culturas e personas de distinta raza e condición. Monumento aos Raqueros. Había uns xovenes que sempre na Bahía de Santander, xunto ao peirao de Claderón, pasábanse os días contando as horas. Un día les observou un escultor chamado José Cobo Calderón. Decidiu esculpirlos en bronce no 1999. Menú elaborado. Primer plato, rabas. Segundo plato, cocida montañés. E postre, sobaos pasiegos. Monumentos. O Capricho de Gaudí é unha obra modernista de Antoni Gaudí. É unha das súas primeiras obras. O Enterro da Sardiña. O Enterro da Sardiña consiste en se celebra un falso cortexo fúnebre que parodia o enterro dunha figura en forma de sardiña que se pasea por as calles das poblacións antes de queimala. En ese día realizanse representacións de luto e se chora a sardiña morta. Se celebra o 23 de febreiro. Casino de Santander. El edificio foi construído pola Sociedade Amigos de Sardiñeira. Aquí está a foto. Rolo Picota. O Rolo Picota foi construído cara século XVI. Este rolo de xurisdicción tenía unha función de ajusticiar os delincuentes ante os veciños da localidade, que se achegaba á praza para presenciar estes actos de xustiza. Monumentos. Hotel Real, construído nun lugar privilexiado que domina a valla e o mar aberto. A cor branca resplandecente da súa fachada fíxolle gañar o alcume de bella dama branca. E aquí está a foto, o Hotel Real branco. Monumentos. Palacio de la Magdalena é o edificio máis emblemático da cidade de Santander. Foi un regalo do Concello os Reis Alfonso XIII e Victoria Eusebia como unha residencia de verán. E aquí está a residencia de verán. Monumento a Juan de la Cosa. Juan de la Cosa é o noso personaxe máis ilustre, navegante e cartógrafo coñecido por participar en 7 das primeiras viaxes a América e por ser o autor do mapamundi máis
antigo conservado no que aparece o continente americano. Juan de la Cosa acompañou a Cristóbal Colón no seu primeiro e segundo viaxe ás Antillas. Panteón do Inglés. O Panteón do Inglés é un monumento en recordo de unha amizade, situado entre o Ponte do Diablo e a Playa do Bocal. Foi encargado por o telegrafista e autor teatral José Jackson Bellán, en memoria de seu amigo inglés William Rowland, que morreu mentre montaba a cabalo. ¡Sí! ¡Gracias por escoltarnos!